O alcalde Manuel Ruiz, que hoxe voltaba a súa actividade diaria no concello despois de padecer nas súas propias carnes a Covid, mostrábase tamén preocupado polo número de contaxios, hoxe 155, cunha incidencia acumulada por riba dos 400. Aínda así, sinala que os datos parecen estabilizarse nos últimos días. Ese aumento no número de casos activos ven provocado polo brote detectado na residencia de maiores, onde a día de hoxe xa hai contabilizados 63 positivos. Ribeira está, como xa fai algún tempo, nun momento preocupante, con a incidencia pois por encima dos 400, co cual creo que todos nos temos que concienciar na situación na que estamos. Estes días está estabilizado, rondando os 120, que polo menos faiche concebir esperanzas de que podamos empezar verdadeiramente a rebaixar. Cuestión diferente ese tristemente brote da residencia, pero que digamos que ten un tratamento ou un seguimiento totalmente diferente, non? Aínda así, o alcalde incide en que non debe baixarse a garda, e todos temos que ser responsables, cumprindo estreitamente as medidas recomendadas polas autoridades sanitarias, para así evitar novos contaxios. Tomar o máximo de medidas porque é o que estamos vendo, non? Que a maioría pois de o que son os positivos ao final o seu entorno máis cercano é quen pode salir contagiado. Entonces quero decir que cando non sea estritamente necesario, como cando un come ca familia, pero sí cando vai a visitar a outra parte da familia tal, pois seguir mantendo as normas básicas de limpeza de mans, de distancia, de mascarilla, porque vamos a evitar seguramente moitos disgustos, non?